A Escola Universitaria de Arquitectura Técnica, con case 50 anos de antigüidade, ocupa o cuarto posto na clasificación das mellores escolas de arquitectura técnica de España. Imparte o grau en Arquitectura Técnica a aparelladores, cun plan formativo recentemente renovado e actualizado. Un arquitecto técnico é un experto en sistemas construtivos, en materiais, seguridade, control de calidade e na economía e organización da obra. Dirixe e controla a execución material da obra conforme ao proxecto arquitectónico. Por tanto, é o responsable da xestión integral do proceso edificatorio. Cunha excelente formación personalizada, a Escola Universitaria de Arquitectura Técnica ofrece a posibilidade de completar os coñecementos académicos con prácticas externas en máis de 150 empresas do sector. Cortizo, Desenvolve, IKEA, San José, Anjoca, A+. A escola dispón ademais de bolsa de traballo para facilitar o acceso ao mercado laboral. Cunha inserción laboral do 90% dos seus graduados, esta escola perfílase claramente como unha boa opción se o que buscas é unha titulación no sector da construción. Entra no futuro. Entra na Escola Universitaria de Arquitectura Técnica. Universidade da Coruña. www.udc.gal